A piscina municipal de Ribeira, María Vilas da Fieiteira, é o escenario elixido pola Federación Galega de Natación para acoller o Campeonato Norte-Sur, no que se darán cita aos mellores competidores de toda Galicia. 20 homes do norte, 20 mulleres, igualmente do sur. En este torneo, a importancia que ten, sobre todo, é porque por ranking son os millores nadadores. Vamos a ter algunha baixa porque hai nadadores que están concentrados ca selección española, outros que, pois por temas de lesións e todo eso non poden acudir, pero está catalogado como se fora unha segunda proba máis importante. Despois dos campeonatos galegos, pois esta sería unha segunda proba máis importante. O feito está en que hai un crono electrónico, porque ninguna competición que se celebra a nivel autonómico, excepto os campeonatos galegos, levan crono electrónico, non? As probas comezarán ás 10 da mañá e desenvolveránse ao longo de toda a xornada, prevendo a entrega de premios a partir das 7:30 da tarde. E van a participar sempre tres homes ou tres mulleres, dependendo da proba, se é masculina ou femenina, tres do sur, tres do norte. E ao final, pois, facerás unha clasificación onde se decidirá o campeón gallego, pois se son os do norte ou se son os do sur, non? Comentar tamén que as probas darán comenzo ás 10 da mañán e na sesión de tarde ás 5, ás 17 horas. O evento organizado en colaboración co Concello e o Club de Natación Ribeira será retransmitido vía streaming a través da canle de YouTube municipal.